aplauso para ellos, para toda la gente que ha estado trabajando. Bueno, pois isto xa tocou o seu fin, vamos a empezar a marcharnos. A miña finalidade aquí era dar o meu punto de vista diferente, emocional, particular, personal, de como vivín eu todo isto. Non sei se vou a chegar, por exemplo, ao que esperaba, os que me chamaron para facelo, pero sí que o fixen con todo o corazón, o sea, estou vivino a tope. Foi unha enseñanza tras enseñanza, moitísima xente que pasou por aquí a dar o seu punto de vista, a deixarnos o seu saber, o seu bo facer. Eu solo estou agradecida por estar aquí un ano máis, porque me invitaran, espero poder seguir asistindo ano tras ano, porque sempre se aprenden cousas de todo o mundo que teña algo que dicir, e todo o mundo ten algo que dicir, ten algo que aprenderlle a outra xente. Do ano que ven.